FP, aquí hai futuro. No programa doxe falamos che dun ciclo de grau superior da familia profesional de industrias alimentarias, o ciclo formativo de vitivinicultura. Neste ciclo formativo, aprendes a organizar, programar e supervisar a produción na industria vitivinícola, así como a controlar as operacións de elaboración, estabilización e envasado de viños e derivados. Con este ciclo, atopas emprego en postos como de encargado do proceso de destilación e rectificación, supervisor de columnas de destilación e concentración, encargado da liña de envasado ou como técnico en análise sensorial. Solemos traballar coas variedades preferentes de Rías Baixas, pero ao ser unha escola temos unha pequena mostra de casi a totalidade das uvas europeas, sobre todo das máis importantes. Os módulos fundamentais á viticultura, como é a produción de uva, dado que, en principio, o viño hai que producilo na viña, non na bodega, non? E logo, por suposto, os de elaboración, control de calidade e a que acata, que é fundamental, que posibilita un pouco abrir o abanico de posibles postos de traballo alumnado, de cara a traballar non só en adegas, senón ir pois, a postos de sommelier e cousas por estilo, non? Cando rematas este ciclo formativo, obtes o título de técnico superior en vitivinicultura, co que podes acceder ao mercado laboral, a estudos universitarios de grau ou a outros ciclos formativos de grau superior. Podes cursar o ciclo formativo de grau superior de vitivinicultura no Centro de Formación Profesional de A Granxa, en Ponteareas. Antes de facer este ciclo, fixe un ciclo medio de da mesma familia, pasei cunha prueba de acceso a este ciclo e é o que estou facendo hoxe. A mí o que me gusta é estar en bodega e laboratorio, sobre todo bodega. O meu pai ten unha bodega de xa fai anos, e chama a atención, gusta un mundo do viño, viño xa de familia que sempre fixo viño, é algo que me gusta. Podes acceder a FP de grau superior co bacharelato, co título de técnico especialista ou técnico superior, se tes titulación universitaria ou superando unha proba de acceso. De todos eles, e sobre calquera outra dúbida que teñas, podes atopar máis información na nosa web www.edu.xunta.es/FP. FP. Ti tes futuro.